E queres que meta o coche por aquí? Non. Anda, vamos. Escóitame ben. En que ano naceu? No 85. En 1885. Naceu aquí, nesta casa. Esta é a casa dos seus pais. Saiu algunha vez da aldea? Que se saiu da aldea? Cando tiña 12 anos, no 97. Non lembra a viaxe a pé? Lembro. A onde foi? A Coruña. Foi andando ata a Coruña. Fun. Por que foi a Coruña? Pensaba embarcar cara a América, como os seus irmáns. Sí. Pero non o fixo. Por que? Non tiña cartos de abondo para paxarse. Entón volveu para a aldea. Non, quedei uns días na Coruña. Que fixo durante eses días? Mirar o mar. Mais nada. A mañá miraba o mar e a tarde ia ao cinematógrafo. Pasaba a tarde toda no cinematógrafo. O home deixábame pasar sen pagar. Lembra aquel home? É o mesmo da fotografía que me amosou. E as películas? Lembra as películas que viu? Lembro. Íanos vostede amosar algo, unha cousa que lle deu aquel home. Tena nesa caixa.
Ti xa o sabías, non? Sí. O vello vai morrer. Claro que vai morrer. Algúna vez tamén lle tiña que tocar a él. Esa película perténcenos a todos. Non podemos expoñernos a perdela. Esqueza a película. A película non é tan importante.